Hola, eu chamo-me María Jesús Lago Rey e son coñecida como Chus Lago. Nacín un 25 de decembro de 1964 en Vigo, Pontevedra. Dende moi pequena gustoume a montaña. Con 11 anos subín un monte preto de Vigo. Logo, outros de Galicia, de España, de Europa e algúns dos máis altos do mundo. Entre os máis destacados que fixen foron: en 1987 travesei pola Cordilleira Branca en Perú. En 1989 a expedición a Kenia. En 1990 outra expedición aos Andes Bolivianos. En 1997 subín o pico Cho Oyu entre China e Nepal, de 8.201 metros. En 1999 fun a primeira muller española e a terceira do mundo en escalar o Everest en axuda do oxíxeno artificial. Ah, en 2004 déronme o Leopardo das Neves, títulos aos deportistas que conseguen coroar os picos máis altos da extinta Unión Soviética. Lenin, Khan, Tengri, Póveda. No 2009 cheguei ao Polo Sur en solitario despois de 59 días. Actualmente estou co proxecto Compromiso coa Terra, no que con dúas compañeiras pretendemos facer 1000 km en esquís en trineo con fin de chamar a atención sobre o cambio climático a través de diversas expedicións. Bueno, tamén escribí libros contando as miñas experiencias nas montañas e dou algunhas conferencias e visitas aos colexios. Por último, son concelleira de Medio Ambiente, no Concello de Vigo. Hasta logo.